agora son unha persoa deportista, levo 2 días e cuidado como vou. Moi ben, ademais. Pero agora toca a ti, Hai que facer judo. Vamos para ali. Aquí estamos cos alumnos e alumnas e tamén con David e con Brais. Moi boa tarde. Boa tarde. E parabéns, porque veñen de gañar un recoñecemento, prestixioso recoñecemento, que ademais, por un labor fantástico e genial, que achegades o deporte, sobre todo o público feminino, a deportistas femininos tamén, e ademais no rural. No rural, efectivamente. E que isto ademais vos vai cambiar un pouco a vida. Un pouco bastante, porque a verdade é que trátase dos premios Iberdrola Supera, que consisten en eso, en promocionar un pouquiño o deporte feminino e a igualdade no deporte, e neste caso son un premio de 50.000 euros que nos van a axudar moitísimo. Carai. Porque históricamente o deporte feminino no rural iba un pouco a cola, digamos, Deporte non? en xeral, podríamos Sí, no rural, sí. Pero feminino máis, seguramente, non? Sí, sí, Había os traballos que había que facer, pois eran traballos que facían máis as mulleres, sobre todo antes, non? Sí, dende logo, o que é o papel da muller no rural, Claro, sobre todo... e esas cousas que pasaban antes ainda siguen pasando, efectivamente, siguen pasando de pero alguma maneira, non? con este tipo de iniciativas, pues intentamos que cambiar un pouco o sentido E digamos que tamén pasou que o fútbol, digamos que copou todo no rural tamén, instalacións, diferentes equipacións para xogar o fútbol, que é o deporte rei, pero outros deportes como o judo, que son fantásticos, que ademais teñen moitos valores moi bons para a chavalada, pois quedaban máis en desuso. Cantos alumnos tedes vos? Pois agora mesmo licencias federativas en torno a unhas preto de 200. Idades, que idade? Isto é a que idade hai que arrancar? Dende os 4 anos ata a tua idade, máis ou menos. Crees que con 4 anos podes ir facer judo? Eu creo que ti hoxe podes probar judo, incluso. Eu sempre probar vin... judo. Quer dicir, sempre vin con certo... A ver se explico. Con certo perigo de lesionarte se non sabes... Non, ao final non deixes de... Tens que caer, non? Tens que saber caer tamén. Sí, hai que saber caer, pero bueno, para Se eso te saben tirar non te mancas. Pero será o primeiro en aprender como caer ou non? É o primeiro que se aprender ahora aprende. mesmo, se queres caer. Como caer para caer ben. É o primeiro que se aprende. Aprendemos primeiro as caídas e despois as proxeccións, porque claro, lóxicamente se te tiran, tens que aprender a caer para non mancarte, non apoiar unha man, etcétera, etcétera. Eu non sei se era unha proxección, pero vou falar con estas cativas que estaban dicindo os compañeiros que Pobre, estaban como un gif. Dale un aplauso a rapaz, por favor. Empezaban e non acababan. Bueno, Carlos, como os chamades? Isabela. E ti? Irene. Isabela e Irene, que estabades facendo? Pues unha serie de técnicos. Facendo uchikomis. Uchikomis estábamos facendo. Uchikomis. Pero era como o inicio, non? Sí. A ver, como era? Son repeticións de unha técnica. A ver. Estamos vendo uchikomis. Se para practicar a técnica. Sí, Para practicar a técnica, sí, sin tirar. Para practicar o que fai, o outro pobre vai como un saco de pataca. Bueno, é o que ten que facer, non? Vale. Bueno, tamén supoño que se aprende, non? A zafarse, non? Sí, Aprendes a como é a técnica e cando xa van a facer, pois xa sabes que van a facerche esa técnica porque a deduces anteriormente. Adaptas o corpo xa, te preparas. Intúes. Efectivamente. Intúes por onde O deporte che van funciona ir. moito coa intuición. E tú xa te defendes, non? Que non son... Perdona, Juan, no judo hai unhas técnicas que hai que facer, non podes facer o que che di a gana. Bueno, hai un... Pero que podes empuxar. Hai un abanico grande. Hai un abanico moi grande de técnicas e como o judo é un deporte olímpico, cada ano están adaptando para que sea o máis vistoso posible para o público. Entón, sempre tes unhas normas, non podes agarrar de certo xeito, agora, por exemplo, a perna directamente non podes agarrar, pero, bueno, hai unhas normas, e dentro desas normas, hai o que poidas. Non se poden agarrar as pernas. Non, solo no Pero chan. antes podías ou que? Antes Hai podías. anos sí, cando nos competíamos, sí. Así? Sí. Sí, porque cambiou, porque parece un cambio bastante significativo, non? Pois mira, cambiou porque creemos, que os xaponeses deixaron de gañar e viñeron todos estos de Rusia, Ucraína, toda a zona do oeste que fan loitas tradicionais da zona do oeste, que teñen moito agarre a perna, empezaron a copar medallas, entón dixeron, hai que calmar un pouquiño o tema que... Moi ben. Non sei que outras técnicas nos podedes amosar. Vos que estabades facendo antes? Pois tamén unha serie de exercicios. Pero Tamén ti- o uchikomis eran os mesmos, pero podes cambiar algún. Por exemplo, aquí o goshi ou o uchimata. Aínda que este... Shimata? O uchimata. Ou chimata? Inventan palabras. Inventan. É todo inventado, Todo inventado. Realmente sí. Cuidado, porque o chimata... Ah, uchimata. Vale, perdón, entenderá o uchimata. A ver, podemos ver Como sería o chimata, se queredes. Pero poñemos no medio, sí. Poñerse no medio e podemos ver unha proxección. Con cuidado, Despaciño. Sí. A ver. Con cuidado, que... Ostras, o ruido... Sí. O ruido espanta, pero non é para tanto. Esos golpes na cabeza non son vos, No. No.
A verdade que non. Pero bueno, vos tamén facedes así co brazo para que soe máis, non? Facemos caídas tamén, enséñanos a caer. Vale, mola tamén caer ben. Sí, sí. Probad aí tirar a Juan, a ver. No, eu si estou moi mal, Traemos unha prova, queríamos hoxe tirar algún de vos. Sí, Juan. Roberto. Pero que eu non podo caer. De feito, Sergio dixo que quería... Sergio, que ese compañero... Sergio, cuidado que ten... Ven aquí, Sergio. É que Dixo, faime ilusión tirar a Roberto Vilar. A Roberto, bicho. Vexo cinturóns verdes, cinturón marrón, azul, cinturón azul, pero este lado é cinturón negro. É porque está moi sucio, non? É negro, verdad? Sí. Isto xa é o último, ainda hai... O partido aí que hai? Bueno, dentro dos cinturóns negros hai primeiro dan, segundo dan, terceiro dan, por onde cuarto vas? dan... Yo el primer dan. Que é bastante, E me ben parece. chega. Sí, sí, sí. Sí, É moi novo, cantos anos tes? 15. 15 anos. E é normal chegar con 15 anos ao cinturón negro? 15 a 16 é unha idade habitual. E quería pasar a segundo dan aquí nunha proba práctica Ben. tirando a Roberto Pois Vilar. venga, vamos, xa está. No, que se me tira, mátame. Non te manca. Era para demostrar eu creo que é capaz de tiralo a xeitiño de todo sen mancarte. No, que eu manco igual. Vaiche quedar a chaqueta planchada. Vai te pousar así moi despacio. Eu podo mancarme sentado. Está nervioso, eh? A ver, como sería... A ver, agarre. La técnica se llama Ogoshi. No, pa, onde vas? Por que? Que No, porque dixo? xa ven así. Pero cal é a técnica? Está che falando e xa está... A técnica é todo. Es una muy Tranquilo. simple que te enseñan desde pequeñito. Ves? Dende pequeniño, unha técnica moi simple. Espera, primeiro, ven tú por aquí. Primeiro se llama con este rapaz e depois fai... Así ao xeitiño, Claro, depois ao miramos xeitiño. como Por certo, queríamos comentar rápido, por facer un poquinho de publicidade dos 4 concellos que nos apoian, Ah, sí, claro, Rois, claro que Dodro, Boqueixón e Vedra. Rois, Sí, señor. Dodro, Boqueixón e Vedra. Sí, señor. Que vos axuda. Que nos axudan e están Pues, aí hombre, impulsando o hai que ayudo dicilo, claro. o ayudo Hai do que rural. dicilo. Claro que sí. Deporte no rural, claro que sí. A ver, enséñame aí como sería. Muy simple, que es con una mano agarras su manga, con otra su cinturón, te colocas con las piernas mirando hacia adelante, te agachas poco a poco, lo levantas. Ya lo vas. Ahí. Hala, sabes? Xa, hasta lunes. Tranquilo, Roberto. Porque se o problema é ese, que ao final cando lle preguntas ao médico que cando che vai facer unha prova é mellor que cha faga directamente. Claro, é mellor saber a que cha faga que non quedar coa dúda. Roberto Vilar, aquí non saímos hasta que non te poñas a facer judo, Hasta Marchou. lunes. Capou. A ver, no, pero tú bicho ese, por favor, hombre. Eso rompe máis de Tamén te pode 4. tirar a ti, non pasa nada. Bastante suave. Hombre, falou Irene, Pues Irene tampouco foi moi boa idea, xa chegaba Roberto agora aquí. Dixo Irene que non pasa nada porque te tiro. Que, no, no. A ver, proba con Juan, a ver. No, estou mal. Ai, que está valiente. Levo 2 días facendo deporte. Vai facer despaciño. Que eu teño 50, eu vou para 60 anos, se meu campo aí rompo, hai que pagarme como a novo, pois son unha ruína. Sí, no, fai no... Vai a modo, vai a modo. Aí está. Mira, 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 Juan. Moi bien, bravo. Gracias. Juan, acaba o programa Roberto el Solo. Tranquilo, xa está, quédate aí. No, quedo aquí Xa está. xa todo o día. Perfecto. Repetimos, desde 4 anos, se pode apuntar a xente, nenos, 4 nenas. Pero bueno, xente maior tamén, non? Sí, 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 de feito... Ou hai unha idade que xa non das No, empezado? de feito, tú estes no programa aquí fará un ano ou así. A Romai, que é do Judo Club Coruña, debe andar nos 80 anos. Sí. máis Se ou non menos. os ten, ando rozando, penso. Sí. Estivo aquí cos seus alumnos. Maravilla. Ti si que retirarte por ter 50. Tira, deixate. Como te levantes, vamos a tirar por baixo. Moitísimas grazas, un Moitas aplauso gracias, forte para esta Moitas xente. gracias, rapaces. E Raquel Atanes unha vez máis, sácanos de aquí.